Por terceiro ano consecutivo, sábado 12 de abril, ás 16h30 do Serán, disputouse no Concello de Oleiros a terceira carreira solidaria, baixo a colaboración da Federación Galega de Atletismo, Concello de Oleiros e da Universidade da Coruña a través da Facultade de Ciencias do Deporte e da Educación Física. Nesta carreira tomarían parte tanto persoas populares como atletas federados de todas as idades, programándose paralelamente unha andaina para aqueles que optaron por unha opción menos competitiva. Este evento busca promover a participación da cidadanía do sur e en particular a das mulleres a través das súas organizacións propias na toma de decisións sobre a súa vida a nivel local e mundial. Ademais, implicadas, promove intercambios de activistas e artistas dos países do sur, sendo unha organización baseada no voluntariado, polo que conta tan só con unha única persoa contratada en Galicia. A recadación de cada inscripción iría destiñada íntegramente aos distintos proxectos de cooperación, entre os que salientamos os que se están a desenvolver na India, baixo denominación de erradicación do infanticidio femenino, así como de empoderamento das mulleres. A saída e meta estaba situada no aparcadeiro da praia de Bastiagueiro. Ás 16h30 daríase a saída á proba absoluta, que tería que percorrer unha distancia aproximada de 5.200 metros polas inmediacións tanto da praia de Bastiagueiro como pola da Facultade de Ciencias do Deporte. O primeiro atleta en facer a súa entrada en meta foi o coruñés Manuel Oliver do Coruña Comarca, seguido de Ángel Maceiras Lago de Culleredo, entrando na terceira posición e a poucos segundos Fernando Díaz Lago. A primeira muller en entrar en liña de meta sería a atleta do Riazor Coruña, Uxía García. Teresa Castro e Feli Arnau completarían o podium. Tamén quixeron sumarse a este acto social e deportivos máis cativos que participaron nas probas reservadas para eles nun amplo número. Todas as persoas participantes que chegaron á meta recibiron un agasallo de implicadas. Así mesmo hubo sorteo de lotes sorpresas cedidos de balde polas empresas colaboradoras. Manuela Vázquez, coordinadora da carreira, falaríanos ao remate das súas impresións. Quería dar as gracias a todas as persoas participantes, a toda a cidadanía que tuvo tan boa resposta e que pudimos vivir aquí unha xornada tan bonita como a de hoxe, animarvos a que participedes na seguinte, que seguramente, dado este éxito, haberá unha cuarta. E moitísimas gracias a todas as persoas que colaboraron para que sexa posible esta carreira solidaria Corre con Implicadas.